40 anos de carreira en cine, teatro e música. Debutou sendo unha nena, ou máis ben un adolescente prodixio no cinema a principios dos 60, pero baixo esa imaxe doce escondía unha muller loitadora. Foi a primeira estrela consagrada en protagonizar unha película sobre un amor entre mulleres. Foi detida en 1975 durante a folga de actores e nos 80 tivo que dar un xiro radical á súa carreira. Rocío Dúrcal, unha resistente do mundo artístico. Como han pasado los años. Pasaron 17 anos da morte de Rocío Dúrcal e máis de 60 dende que iniciara a súa carreira artística sendo unha nena, pero tanto en España como en Hispanoamérica, as súas películas e, sobre todo, as súas cancións seguen moi vivas. Me nace del corazón decirle que usted es mi vida. Marieta, como a chamaban a familia e os amigos, chegou ao cine a través da televisión. O produtor e representante Luís Sanz viuna nun programa de Novos Talentos e contratouna inmediatamente. Debutou na pantalla grande sendo unha adolescente, pero durante anos foi unha nena para os espectadores. Foi grazas ao cine que coñeceu o que sería o seu marido, Junior. Sí, son 28 años muy intensos y bueno, se ha pasado muy bien. Pero antes, Rocío viviu un romance con Juan Pardo co que mantería unha amizade ata o final, a pesar do que dicían as revistas do corazón. En 1977 retírase do cinema tras unha película que hoxe é un símbolo LGTB e céntrase por completo na música. Coñece a Juan Gabriel e comeza unha longa historia de amor con México. Yo nunca en mi vida hubiese imaginado que siendo de Madrid podría cantar canción mexicana. Xunto aos éxitos chegan as xiras a un e outro lado do charco e os recoñecementos. E agora está nomeada para o premio Grammy deste ano. É a única artista española nomeada até agora. En 2005 conseguiu o Grammy Latino pola excelencia musical, pero este premio chegaba en plena loita contra un cancro de útero diagnosticado 4 anos antes. Faleceu en 2006, con 61 anos, e as súas cinzas foron repartidas entre España e México. En realidade, Rocío nunca se foi. Marieta, desgraciadamente, morreu demasiado pronto, pero a Dúrcal segue entre nós.